O Centro Especial de Emprego xurdiría hacia 2017, pero era un resultado de varios anos de facer cursos de aptitud ao emprego para persoas con enfermedade mental que estaban na asociación. O que se pensou sempre ao principio era dar un emprego que dese como unha terapia para estas persoas. Entón, centrámonos en cousas artesanas que tiñamos na comarca. Empezamos facendo sidra, coas mazáns que había por aquí. Despois da sidra comenzamos a facer pasteurizados, o sea, conservas vegetais co mesmo zume de mazán, e a partir de 2019 empezamos a colaborar con outras empresas e agora conformámonos como unha pequena empresa que é capaz de desarrollar unha bebida desde cero. Vou facer 8 anos ahora en diciembre. Estou cos pedidos, xa levo bastante tempo xa cos pedidos. Tamén traballo en fábrica. Ter un emprego significa moita cousa porque te distrae. A parte de que somos aquí unha peña, toda que nos levamos todos moi ben. Ganas cartos e traballas ben. Neste centro estou eu como dirección e despois traballadores con enfermedade mental son 5. As persoas que traballan aquí son persoas que xa previamente estaban na asociación e se lles dou esa vía para mellorar a súa calidad de vida. Son persoas que previamente, antes da súa saúde mental, xa tiñan unha experiencia laboral, outros tiñan menos, uns son máis novos, outros máis vellos, e o que se fai aquí é adaptar a cada persoa a un tipo de traballo que o poida realizar ben. Son persoas que valoran moito esta oportunidade que se lles dá en dous aspectos. O aspecto da percepción de un salario e tamén de sentirse útiles facendo algo, non? Pois o cambio é moi grande porque se sinte moito mellor, mellora moito máis na súa enfermidade, as secuelas ou consecuencias da súa enfermidade se disminuyen, físicamente melloran o seu estado físico e son capaces tamén de relacionarse mellor cas persoas. Eu botei moitos anos na casa, botei uns 10 anos sin salir da casa. Mellorei bastante, claro, porque encontrei amigos que estou con eles. Antes non podía ir nin a Padrón, agora xa vou a Rianxo, a Padrón, vou a Santiago, vou me defendendo un pouco máis, mellor, desenrolando un pouco mellor. Xa che digo, estou ben, gano cartos, que máis quero? Estou ben.